O Partido Socialista fai unha interpretación dos datos económicos do Concello de Pontevedra ben diferente á que presentou a principios esta semana o concelleiro de Facenda. Iván Puentes apunta que a execución dos orzamentos do 2023 foi do 64%, a máis baixa de todo o mandato anterior, e que no capítulo de investimentos o chegou ao 29,9%. A realidade traducida a cifras é que neste capítulo de obras, neste capítulo de investimentos reais, o Concello de Pontevedra deixou sen executar 25 millóns de euros. E máis, dio informe de intervención que deses 25 millóns de euros que quedaron sin investir, que quedaron sin gastar en necesidades os veciños e veciñas de Pontevedra, 17,7, é dicir, a meirande parte deses 25 millóns de euros, nin siquiera chegaron a ser obxecto de iniciación de ningún expediente. Pro voceiro socialista, a execución foi raquítica e demostran a parálise na que asegura está inmerso o Concello de Pontevedra. A liquidación do orzamento ven a demostrar pola vía dos informes técnicos, pola vía dos informes municipais, da interventora municipal nada máis e nada menos, algo que levamos case un ano denunciando desde que botou a andar este mandato municipal, que é a parálise do Goberno Municipal de Pontevedra, a parálise do BNG á fronte desta cidade, por unha parte, por falta de acción política, por estar superados, por estar absolutamente desbordados na xestión municipal. En canto ao remanente que se podería incorporar ao orzamento de 2024, que os socialistas cifran en 35,2 millóns de euros, Puentes advirte o BNG terá que dialogar na procura de acordos. O PSOE vai partir, efectivamente, das propostas que planteou para negociar o orzamento municipal do ano 2024 e que non tivemos a sorte de ser aceptadas por parte do Goberno municipal, e esperemos que agora teñamos a sorte de que sexan escoitadas. Sempre con actitude, por suposto, de diálogo, como fixemos no orzamento, e de chegar a puntos intermedios de entendemento. Nós nunca partimos de posturas maximalistas, pero sí que partimos da necesidade de que hai determinados temas na cidade dos que hai que falar. Puentes criticou tamén a política de persoal do Concello, tendo en conta que no capítulo dedicado a estes gastos a execución apenas superou o 93% e que moitos servizos municipais están, dixo, infradotados de persoal.